10:30 da mañá, seguimos adiante con nosa programación local despois dese espazo matinal do 8 a 10 para todo o norte. Onte coa visita e a presenza de Xosé Manuel Merelle, responsable de turismo de Galicia, falando do Entroido, xa estamos no Entroido, xa estamos nesa festa, bueno, pois esa entrevista que tedes xa na nosa página web. E hoxe nos visita Borja Verea, que é o presidente do Partido Popular, diputado tamén no Parlamento Galego en Santiago de Compostela, presidente dos populares. Borja, bo día. Bo día. Está aí medio griposo, medio. Si teño aí algo que non sei ben que é. Bueno, pois a mellorarse, escalofríos, debilidade. Eso é antesala, Antesala, a ver se recupero antes de entrar completamente, non? Eso é antesala. Bueno, non será que lle pon mal corpo todo o que está vivindo en Santiago de Compostela. Onte, no Centro Sociocultural de Santa Marta, xuntáronse decenas e decenas, eu diría que centenares de persoas alarmadas pola situación que vive en varios puntos. Un deles, Santa Marta, punto de venda de drogas, punto de consumo de drogas. Parece ser que hai un aumento de drogodependencia en Santiago de Compostela, con esa droga tan dura como todas son, pero como é a heroína mesturada co crack, vandalismo, roubos, en fin, un problema serio que se intentou evitar a todas luces, minimizando esa problemática dende o goberno, pero cando non se corrixen e cando se minimiza, pois estamos nesta situación. En que situación está Santiago de Compostela agora mesmo en cuestión de seguridade os ollos do Partido Popular? Bueno, hai unha realidade que son os datos obxectivos. Eso, pois, non son discutibles. Saíron os datos de 2024 e Santiago, pois, recibiu a triste nova de que pasa a ser a cidade galega con máis delitos por habitante. Polo tanto, como xa dixemos en moitas ocasións, a cidade galega máis insegura, non? E despois hai a sensación dos veciños, a sensación cidadá, que eso simplemente hai que falar coa xente, hai que estar na rúa, e bueno, para darse un conta de que esa preocupación estás incrementando. Claro, xogan dende o goberno local é unha cidade segura ou non é unha cidade segura? Pois depende con que a compares. Se a comparas con hai 2-3 anos, é unha cidade máis insegura. Lóxicamente, se as comparas con determinadas cidades pois de Sudamérica ou de moito máis complexas, pois claro que é máis segura que esas cidades. Pero a realidade está aí. Hai unha decadencia, hai unha deriva peligrosísima, onde Santiago pois pasou a ser a cidade máis insegura de Galicia. Eso, bueno, pois é un dato que alerta. E despois hai cuestións puntuais, como puntuais pero gravísimas, como é Santa Marta, non? Eu fai, creo que 7 ou 10 días, daba unha rolda de prensa onde decía claramente o que eu faría se fose alcalde, o que faríamos a partir de 2027 gobernando, que era desmantelar de xeito inmediato o Banco do Pobre, que é o principal, o gran centro comercial da droga de Santiago, e non pode seguir aí. Que se me dixo? Que era un alarmista, que era un populista, que era un trampista e que estaba, bueno, pois sacando as cousas de quicio e que eso non era realidade. E bueno, que vivimos onte, como acabas de explicar, Álvaro, bueno, pois centos de veciños reunidos e preocupados por esta cuestión, non? Bueno, pois ou eu pregúntome se vai a pedir disculpas ao goberno local, xa non a min, que me dá igual, senón aos veciños, por durante todas estas semanas decir que non pasaba nada e que, bueno, pois polo Partido Popular, e nomeadamente, neste caso, por min, que estaba sendo alarmista e populista. Houve unha reunión onde hubo xente, veciños de Santa Marta, Policía Local, Policía Nacional, Grupo de Goberno. Onte nesa reunión falouse de reunión previa, en Raxoi, insatisfactoria. Vamos, que non están en contacto coa realidade, así o entende o Grupo de Goberno, cunha situación que a todas luces lonxe de mermar vai a peor. O número de roubos é prácticamente diario en Santiago de Compostela, en varias zonas, derivado moitos deles a propia drogodependencia. É unha pescadilla, non? Que fai empeorar a inseguridade. Foi insatisfactoria esa reunión. Con todos os membros que teñen a solución ou a posible solución, non? E o goberno local vive completamente fora da realidade.
claro, a memoria en política, máis en política local é moi curta, non? Pero que fai 2-3 meses, lembremos Galeras. É que Galeras foi arrasada, todos os comercios de Galeras durante algúns varios días, 7 semanas, veces. arrasados todos os comercios, tamén por unha cuestión de drogodependencia e de delitos vencellados ao trapicheo de drogas. A reunión. Claro, nós non estábamos nesa reunión, eu non podo decir o que se falou nesa reunión. Eu escoito os veciños, escoito hoxe os medios de comunicación, e claro que insatisfactoria, porque o que estaba dicindo ali o goberno local, representado pola alcaldesa, é que, bueno, que hai que facer medidas transversais, medidas integrais, e que, en definitiva, que aquelo non era un problema tan grave como que se estaba plantexando, que eso leva aí toda a vida, e, polo que lín, medios de comunicación gravísimos, e así foi, que, ademais, é mellor telo ali controlado que disperso por toda a cidade. Salía hoxe nos medios de comunicación. Insisto que eu non estaba nesa reunión e non podo verificar que trasladara isto á alcaldesa. Pero se dixo esa frase, é que é gravísimo, porque está permitindo un delito dicindo que é mellor que este aí noutro sitio. Pero quen é ela para decidir onde se cometen os delitos? Os delitos hai que coller a xente e metela na cárcel. Como aí está controlado un delito? Un delito non se pode estar nin controlado nin descontrolado. Insisto que isto é hoxe publicado polos veciños que estiveron na reunión, eu non teño a verificación de que se trasladase esa mensaxe. O que si é certo, bueno, é que non se fixo absolutamente nada despois desa reunión, máis que insultar o Partido Popular, que estaba intentando traer a xenda pública, como é lóxico, como é a nosa responsabilidade, un problema gravísimo que estaba ocorrendo en Santa Marta. E volvemos a estar contentos de telo conseguido, porque gracias á nosa insistencia, gracias á nosa contundencia nesta materia, pois ese problema conseguímolo traer á xenda pública, por suposto tamén co tremendo cabreo dos veciños, e esperamos que ahora sí se abran portas de solución. E remato moi rápido, porque hoxe é Santa Marta, fai 2 meses era Galeras, hai un problema de seguridade en toda a cidade, e nós propoñemos e puxemos sobre a mesa un plan de choque, o que eu faría gobernando. Cando gobernemos, que faremos? Non pode ter Santiago 120 policías locais, é unha tomadura de pelo. Nos temos calculados un ratio europeo que necesita 100 policías municipais máis. Propoñemos unha senda de contratación, prácticamente duplicar, unha senda de contratación que lóxicamente non pode ser todos nun ano, para chegar a esa cifra, ter un objetivo de traballo. Duplicar, para os ouvintes de Radio Líder, no 2004 había 175, con 50 millóns menos de orzamento en Santiago. E hoxe hai 120, 50 policías menos. Unha auténtica tomadura de pelo. En segundo lugar, poñer a gravar as cámaras. En poñer moitas máis cámaras de grabación, porque eso, claro que dá unha sensación de seguridade, claro que disuade a moitos delincuentes. Terceira medida, a iluminación. Hai que recoñecer que é un fracaso o contrato de iluminación desta cidade de 40 millóns de euros. Está peor iluminada. Unha cidade mal iluminada é unha cidade máis insegura, sobre todo para as mulleres. Por suposto, a comisaría, é o que dixemos de elevar o rango da comisaría, é o que xa explicamos, que non vou volver a insistir, que é o desmantelamento do supermercado da droga en Santa Marta. Son varios factores que sempre que ven Borja Verea, a diferencia quizáis de outros políticos, sí que dá a solución. Sí que se pon a dar solucións. E aínda así, parece ser que o ser solucións dun grupo político non se teñen en conta por un xogo político, pero aquí pode radicar moita da solución dun problema de seguridade. Nota que se o di Borja Verea xa se borra de unha posible solución que pode estar aí, non digo que este, pero que pode estar aí de cara aos que gobernan, que teñen a potestade. Nos dentro do minuto 1 dixemos que queríamos ser unha oposición útil, unha oposición constructiva. E non imos, lóxicamente, a nosa obriga criticar o que se fai mal, pero tamén mostrarlle á cidade de Santiago como sería un goberno noso. Por tanto, nos cando denunciamos algo, decimos o que faríamos no caso de estar gobernando. Eso creo que é unha posición constructiva, útil e positiva, porque o mellor o máis cómodo era simplemente criticar e que buscaran eles as solucións. Poden non gustar as solucións que nos poñemos, por tanto, tamén é arriscado dentro da oposición, pois ir tanto a peito descuberto propoñendo solucións cando pois ninguén nos las está pedindo, e xa nos gustaría estar xestionando e propoñendo. Pero a cidadanía sí que pide solucións. A cidadanía pide solucións, nos poñemos sobre a mesa as nosas solucións co risco de que algunhas
pois poidan gustar máis ou menos, e sen ter toda a información. Como digo, xa me gustaría a min ser alcalde para ter toda a información, todos os resortes orzamentarios, todos os resortes de xestión para poñer, como digo, estas solucións sobre a mesa. Agora ben, serían moi pouco intelixentes se o partido da oposición está poñendo solucións sobre a mesa, e son solucións coherentes, son solucións de sentido común, e non as queren poñer na mesa porque leve a nosa firma, non? Copa, o tema da inseguridade está copando prácticamente en todos os medios locais, pois xa estamos falando menos. Penso que a saúde e a seguridade penso que é fundamental, e polo tanto estamos deixando atrás outros temas pois que tamén son preocupantes, que si zona hora, que si peleteiro, que si, en fin, outros moito, vivenda, zonas tensionadas, as obras da paralela do mercado de abastos. Está copando este tema todos os medios de comunicación, e nos estamos esquecendo de que hai outras moitas carencias que se están vivindo en Santiago de Compostela. É un dos temas máis preocupantes agora mesmo no termo político? É certo que as grandes cuestións da cidade que levan pendentes, bueno, pues despois de todos estes anos de goberno tripartito de Compostela Aberta, Partido Socialista e BNG, non están no día a día porque non hai solución, non están plantexando absolutamente nada. Algún ointe de Radio Líder pregúntolle, sabe o que queren facer con Peleteiro? Algún sabe o que queren facer con Peleteiro? Nós temos unha proposta que é coñecida e que iba no noso programa de goberno. Algún sabe o que quere facer coa Casa da Xuventude, por exemplo? Sabe alguén o que queren facer coa Casa da Xuventude? Que queren facer cos grandes cuestións de tráfico? Bueno, pois esas grandes demandas ou débedas pendentes que ten a cidade, pois están completamente paralizadas, non? Bueno, o que sí, insisto e repito, porque así creo que é, ademais, é que Santiago é unha cidade que quere estar en marcha, pero que ten un freo, que son estes gobernos, este tripartito, que impide que gobernemos outros, pero tampouco se poñen de acordo para sacar estas cuestións adiante, non? Bueno, pois cando xorden aspectos e materias tan graves que tocan tan de preto a fibra dos veciños como é a seguridade, pois claro que por moito que intenten ocultalo, pois acaba saindo, e ademais cando se vai repetindo por todos os puntos da cidade. Falase dun centro neurálxico comarcal importante de bombeiros, falase da ubicación, falouse de Salgueiriños, anunciaron un gran centro xove non sei, unha especie de centro nese espazo, que non está mal, se o proxecto prospera, pero temos tamén que dotar a cidade e a toda a nosa contorna de un parque de bombeiros, porque estamos vendo como o carón suceden sinistros que veñen de outros puntos moitísimos máis lonxanos. Segue sendo seguridade. Bueno, o que non entende ninguén, nin os cidadáns de Santiago, nin os cidadáns do Milladoiro, é que haxa un incendio nun quinto piso en Milladoiro e tiñan que vir os bombeiros de Boiro, creo que neste caso. De Boiro foron, sí. O máis recente. Eso non o entende ninguén. Eso que vai contra o sentido común. Durante 20 anos falóusenos de que a mellor solución era o espazo de, bueno, o edificio fantasma que temos ali en Salgueiriños. Bueno, e fai 4 meses, 5 meses, díxose que non. Despois de 20 anos dicindo que era a mellor solución, agora parece que non, e que van trasladar a outro lugar, e bueno, pois anuncian esta factoría nova, ou factoría moza, que claro, rascas un pouco ante o anuncio e non hai financiamento, non hai prazos, non hai absolutamente nada. Pois outro exemplo máis de que viven completamente fora da realidade. Isto únicamente vai a xerar frustración, porque estes anuncios poden animar, motivar, alegrar a xente, pero despois non hai nada detrás, absolutamente nada. É simplemente ir a segundo párrafo da noticia e dicir, a partir de hoxe imos a buscar o financiamento, cando teñen uns orzamentos que se supón que van a aprobar nestas semanas, que son os segundos orzamentos máis altos da historia de Santiago. Fago outra pregunta aos ointes de Radio Líder. No día a día dos cidadáns de Santiago, dos veciños de Santiago, alguén notou que levamos 2 anos cos maiores orzamentos da historia de Santiago? Pois tiña que estar transformándose a cidade, tiña que estar mellorando en todos os aspectos. Seguridade, falamos, transporte público, limpeza, programación cultural. Todo vai a peor. O único que sí que teñen unha
pois unha constancia envidiable no marketing e nos anuncios valeiros. Hai pouco que estivemos en Fitur e Santiago de Compostela estivo presente, promocionándose, dignificando a súa presenza. Vimos con estupor precisamente a campaña que levou Santiago. Mais o ano pasado, pero este ano tamén nos chamou moito a atención. E nos que estamos ali precisamente para divulgar e dar a coñecer o máis relevante, o sorprendente, o que nos chega, pois non quixemos perder o tempo en cubrir a presenza de Santiago en Fitur. O ano pasado, precisamente para botar a bronca aos turistas, cando veñan teñen que facer isto non, isto sí, isto non. Este ano para dicir que en vez de vir 2 días, a xente tiña que ver 4. Ese son os recursos que temos cando coñecemos que o aeroporto de Santiago vai en descenso, en fin, que opinión ten deste tipo de sinerxias que ao final é aproveitar o foro máis importante de España e un do mundo para decir que existimos como destino. Bueno, porque hai unha realidade. Como se pode definir as políticas de turismo de Compostela Berta, Partido Socialista e BNG en Santiago nos últimos 10 anos? Unha orde de derribo contra a industria turística desta cidade. É unha orde de derribo contra o ADN de Compostela, contra o ADN dos composteláns. Esta cidade naceu hai 1000 anos, eu repito moito porque é verdade, das poucas cidades do mundo que naceu hai 1000 anos para recibir xente. Eso vai no noso ADN, non? Por lo tanto, este relato público de ir contra a esencia da propia cidade e indirectamente contra unha das principais industrias desta cidade, que o turismo pois empeza a ter as letais consecuencias. Eles supoño que estarán contentos de que xaneiro sexa o peor mes da historia de Santiago en conexións internacionais. Supoño que estarán encantados, non? Porque esa é a súa política turística. En ocupación. Orde de derribo. En ocupación con moitos hotéis pechados. En fin, 38% penso que foi a ocupación media no mes de xaneiro. Hoxe que estou facendo moitas preguntas, volvo a facer unha pregunta aos ointes de Radio Libre. Alguén coñece algunha política turística proactiva, positiva, constructiva en Santiago nos últimos 10 anos? Que non sexa prohibir, criticar e poñer unha diana a xente que nos visita. Cos problemas puntuais que poida haber, por suposto que haberá que corrixilos, pero dedicar todo o relato político, todo o relato público, todo o relato ideolóxico a atacar a esencia da cidade, pois, bueno, acaba tendo estas, decía antes, letais consecuencias. Bueno, políticas letais para a cidade, consecuencias letais para a cidade. O dato do aeroporto de Lavacolla, Rosalía de Castro, de xaneiro, que demoledor. O peor xaneiro en conexións internacionais, por non falar que temos completamente perdido a conexión a Madrid de primeira hora da mañá e a conexión de volta da capital de España. Falou de orzamentos, hai un anaco e os orzamentos están aí a voltas, e máis con todo o que se está a vivir no Partido Socialista, desmigado, desintegrándose en varias agrupacións, en fin, de forma inminente parece ser que esta expulsión, que estes expedientes, que este Partido Socialista, o Grupo Municipal Socialista, é xa dividido, 6, 4, 2, o grupo por un lado, parece ser que hoxe ou de forma inminente, poderíamos ter algunha nova relacionada con estes expedientes e con esta situación que vive. Non é doado sacar adiante uns orzamentos, non é doado a situación que vive o PSOE, ao final implica unha situación anómala no conxunto do Pazo de Raxoi, non? Como se vive isto? O problema é que vai moito máis alá da aprobación puntual duns orzamentos. Isto é unha fractura do pacto de gobernabilidade. Era un pacto que naceu, en principio, para que nós non gobernáramos, era o único que os poñía de acordo, e que, bueno, leva bueno, ese selo de tripartito Compostela Berta, Partido Socialista e BNG. Ese pacto pois salta polos aires porque hai unha crise interna dentro do Partido Socialista que fractura ao Partido Socialista e, polo tanto, bueno, pois móvense todas as pezas dentro do Pazo de Raxoi e claro, queda en evidencia a realidade é que aquí había un partido que era o BNG que tivo un resultado electoral de 6 concelleiros de 25 e que quixo gobernar, a pesar de todo,
quixo gobernar. Coa ruptura, coa fractura deste pacto de gobernabilidade, bueno, pois queda retratado, queda á vista de todo o mundo, pois esa anomalía dende un punto de vista de que é legal, insisto, ten toda a legitimidade, pero dende un punto de vista de ética política, do meu punto de vista de ética política, sen dúbida é unha anomalía. Unha persoa que ten un respaldo mínimo electoral directo do povo, 6 concelleiros de 25, pois, bueno, que a pesar de todo quixera facer ese puzzle tan inestable con Partido Socialista e con Compostela Aberta, pois acaba tendo tamén as consecuencias. As consecuencias hoxe é esa fractura do Partido Socialista. Moi brevemente, podo dar a miña opinión de por que creo, sen entrar nas cuestións internas que non tocan hoxe, non? Pero que lle paso ao Partido Socialista? Entregoulle a chave da cidade a cambio de nada ao BNG e, polo tanto, nin é goberno, nin é alternativa de goberno. E iso, en política, pois leva directamente á desaparición. Simplemente con terse abstido e decirlle á cidade vai a gobernar o que ganou as eleccións, automáticamente pasaría a ser alternativa de goberno. Non goberno, porque gobernaría eu, pero pasaría a ser alternativa de goberno, e se eu non o facía ben, podería gobernar dentro de 4 anos. Decidiu darlle as chaves da cidade a un partido minoritario, deixou de ser goberno nin alternativa de goberno, e aí temos as consecuencias. Que pode ocurrir de forma inminente se levan a cabo, pois eso, a conclusión dos expedientes, non? Vostede non é o portavoz do Grupo Municipal Socialista, tense que ir, máis os outros 3. Claro, estamos nun escenario que, insisto, según se rumorea, vamos a utilizar a expresión rumor, que pode ser de forma inminente. Isto pode mudar algo? Isto pode, estando nun grupo de non Partido Socialista PP, que parece ser que sempre foron inimigos políticos, moi poucas veces se entenden, e cando se entenden, pois bueno, outes, moitos o ven como anómalo. Pode haber un escenario de cambio. Vostede quere ser alcalde, vostede gañou as eleccións, non lle deu a suma, pode haber outras sumas, non en quente, pero sí co paso das semanas e dos meses para intentar mudar outras maiorías no Concello de Santiago de Compostela? Eu quero ser alcalde. Eu estou en política única e exclusivamente para ser alcalde de Santiago de Compostela. Non teño ningunha ambición máis, nin menos. Para mí é o maior prestixio que pode ter un representante público sendo a miña cidade, sendo que é Santiago de Compostela. Por tanto, eu dedico 24 horas ao día, 7 días a semana, cun único obxectivo, que é legítimo, e que é a miña ambición política, que é ser alcalde de Santiago. Para qué? Para mellorar a vida dos cidadáns e para levar a cidade a onde creo que se merece, a onde creo que leva sen estar os últimos 20 anos. Dito isto, fun moi claro. Eu dixen que eu non ia activar unha moción de censura, dixen que non ia contar cos votos destas persoas, e que o meu obxectivo, xa lle gañei por goleada ao BNG, gañeille por goleada ao Partido Socialista, gañeille por goleada a Compostela Aberta e gañarlle por goleada ao pacto destes 3 en 2027 e poder transformar a cidade con total liberdade e con total ambición. Creo que a pregunta hai que facerlle ao goberno local. Que vai a facer a partir de agora? Vai a recoñecer que vostede únicamente tivo 6 concelleiros de 25? Un resultado ridículo de un punto de vista electoral como para erixirse como alcaldesa, que o fixo legítima e legalmente co apoio de todos estes partidos que agora acaban de explosionar. Por tanto, a pregunta hai que facerlle ao BNG. Que vai a facer vostede a partir de agora? Vai a seguir gobernando? Vai a deixar o goberno? Vai a dimitir? Vai-se a apoiar en toda esta fractura do pleno? Que é o que vai a facer? Pois moitas respostas, para o grupo de goberno, para os ointes, moitas preguntas que teñen resposta, cada un terá a súa. O Gallá teremos ocasión de falar co grupo de goberno para que podan dar resposta a como se sinte esta nova situación que vive con unhas eleccións
tardías. O sea, aínda hai moito que camiñar Sí. no día a día como para, bueno, pois queda pouco tempo, imos capear, pero que queda moito, e sobre todo uns orzamentos aí a volta da esquina cos que traballar e as eleccións, se todo vai ben, quedarían en 2027, polo tanto, unha situación complexa, non, Sí, señor Berea? é curioso porque moita xente dime pola calle, dime pola rúa. E por que non convocan eleccións? Por que non convocan eleccións? Se xa non teñen Bueno. apoios, claro. A lei non Po- permite convocar eleccións no no, ámbito local. non. permite, está Mira, prohibido mira. pola normativa. Únicamente hai eleccións obligatoriamente cada 4 anos. Perfecto. Que opcións hai? Ou que é unha moción de censura, como acabamos de Sí. falar, a dimisión do propio goberno, e, por lo tanto, pasaría a gobernar o que ganou as eleccións. É imposible convocar eleccións no ámbito local antes dos 4 anos, como si pode pasar nas eleccións autonómicas Sí, ou nas eleccións nacionais. estatais, pero é certo que moitísima xente pola calle, pois fai ese efecto reflexo que é normal e pide, como non hai eleccións? Porque non se pode. Pois nada, queda resposta. Claro, porque é verdade que esa dúbida dos o ointes. comenta moitísima xente. Bueno, señor Berea, graciñas por vir, que se mellore con ese inicio de gripe. Imos deixalo na antesala, vamos a traballar para que quede aí na antesala. Na antesala. Graciñas por vir e por analizar algúns dos asuntos pois máis relevantes, como non, que ten que ver coa seguridade, que ten que ver coa propia organización do Pazo de Raxoi, que repercute tamén pois con ese abandono que a todas luces moitos ven de Santiago da Compostela presente, non? Desligada do interese de moitos veciños e veciñas. Graciñas, señor Berea. Un saúdo. Grazas.